Hoxe vou buscar palabras prohibidas. Prohibidas que non soan moi ben. Palabras desas que dicimos cando nos alteramos, cando non podemos máis. Porque cá non dixo algunha desas palabras conducindo, botando unha partida, polos marcos das leiras ou vendo un partido. No programa doxe imos ata Sigüeiro para botar unha partida de cartas. Palabras subidas de ton, algún xuramento pequeno e unha boa dose de retranca entre compañeiros e contrincantes. E a quen non se lle quentou a boca algunha vez ao volante? Imos subir no camión de Juan para que nos conte algo dese idioma propio dos condutores. Para rematar, viaxaremos a Pontevedra, onde o debuxante Kiko da Silva nos vai ensinar como podemos faltar un toque de humor e moita sorna. Papa hostias. Me cajo na Marimar. Oikeleria. Parvo. Idiota. Pazanculo. Gilipollas. Paspam. Estúpido. Cabrón. Pámpano. Vayas, eres un atravesado. Apampado. Guarro. Tonto. Axoubado. Langoretas. Repugnante. Xandas bolas. Cantante. Mamón. Zoquete. Fun a busca de insultos en galego e lembrei as míticas partidas no bar, as cartas, o dominó, a mesa tremendo coa ansia dos xogadores, e lembrei os santos tamén. E é que ás veces as palabras ferven na boca ante a agudeza do contrincante. Agora tocarame a min, ou que? E dou eu. Sí. Estás ti? Dou eu. Mira que vai ser un defunto como os outros, Ser igual. Somos campeóns de 7 parroquias. Ti sabes que é ser un defunto? Non. Un defunto é perder. Non, o defunto é o que está morto. A ver, e digo eu, entre vós, aquí, algunha vez xogando as cartas, habría algunha liorta ou que? Me de excursións ainda sempre. Como agora mesmo eu, que me deron as putas todas. Onde vou eu con esta ganadería? Xoga Matías. A ver, vou eu. Unha que acaba por ese. Arrastro. Ei, vai a... Xogas ti? Xogo eu logo. Sí. Veña. Carai. Esa é nosa. Sí. Teño que subir. Debe subir. Hai que subir. Se non subo, Aí só... se non subo, se fago trampas. Ao final reclamamos. reclamamos. É con todo, hombre. E como se chama iso? Iso é... É facer renuncio. E ti fai non se quer, non sei. Claro. Sí. Estás no dereito de facelo, sí. Sí. Tes máis de 18 anos, verdad? Sí. Todos podelo facer. Sí, o... No, tens que ir triunfar. Agora son É tipo túas. que o avisas. Aviso, porque eu quero lle Sabes que ganar se valía doble. honradamente. Honradamente. Eu que quero ganar. Hai liorta xogando as cartas. Sí, como sempre se discute, sempre se debaten as xugadas, é todo eso. Como dicía outro, pecados máis ou menos pequenos, sí. E que cousas suaves se din así entre os amigos? Pois estás na horta e non ve as berzas, estás dormindo, Por vai dormir un anarcas por volve. Claro, andando veches de carallada toda a noite. E andar carallada toda a noite agora non ve as cartas. Ver dormindo, chamanche animalos. Pero ti és tonto. Pero ti biches algunha vez xogar as cartas. Pero será no burro. Se non te chicaras, por ganávamos. Claro. E así perdemos. Claro. En que escola estudiaches, ou pero vamos a ver, ti onde biches facer isto? Claro. As de Dios te chaman. A ver, é que xuramentos se botan así xogando as cartas? xuramentos non moitos. Non moitos, Non porque moitos, aquí non. é un país civilizado. máis ou menos, a veces exaltaste. E que tipos de xuramentos hai, logo? Eu penso que hai xuramentos veniales e mortais. Os veniais, bueno, pois mira, os carallo, pero ti és tonto. Que digo, me cago na cona, outro, me cago no carallo, outro, xoja, por mortales caros, pois xa tes que ir aos grandes arriba, pero os grandes arriba están dormindo. Chegar ao ceo. Por exemplo, eu que collín as tres putas, e non collín ar, nin collín, se me cago, están as cartas de María Santirme, se non colles nada, e aburreste. A palabra tonto, persoa de pouco entendemento ou razón, é voz castelá que deberíamos evitar. En galego temos para ese significado unha morea de palabras ben expresivas. Parvo, bobo, pasmón, aparvado, babiolo, atoallado... O castelanismo tonto estendeuse tamén a outras linguas veciñas como o portugués ou o catalán. Alto. Canta aí as 20 en bastos. Está feito un cantante. Cantas cartas tes?
5. Eu teño 5. Ele ten 10. Ai, Hai que pedirlle os números. Son dous. No, é que é trampón. É trampón que pousa unhas cartas nan baixo e colleu as outras para arriba. E cara, si ten tantos as. Pois que tens que te fijarte deso, que eu non estou para todo. Xa me fixei porque agora vexo tantas cartas na man. E dixen eu, non, isto non está ben. Pero, logo, fabricanse cartas aí ou que pasa? Eu non sei. Eu collín as que me deron. A cartas igual non é que nos ganan. Agora, claro, ele ten 10 e nós temos 5. Non hai nada que fazer. Non hai nada que fazer. Eu creo que voulle preguntar a Manolo, ao taberneiro, a ver que me conta dos insultos. Moi ben. Ou que? Deixo-vos aquí xogando. Vale. Bueno. Vale. Que xogamos un subastado, logo? No, un arrestado. Un cabrón. Un cabrón. Que hai, Manolo? Que tal? Hola. Que aquí cando hai partida terá oído de todo, non? Sí, aquí cando hai partida parece que estamos na guerra de Irak. E que ten oído? Que ten oído, a ver? Con barbaridades. E bueno, despois tamén, no momento de pasalo ben, de cachondeo, a veces chamarlle un a outro gilipollas, atontado, non ve las cartas, non sei por que te sentas aí a xogarse ti, cosas así. O contrincante xa sabe que non lle está dicindo de mala leche, non sabe? É que foi así o máis gordo que escoitou. Hombre, alguna é gorda, Se cadra dinlle outro, se bota un gordo deses, dinlle, ti agora fuiches ao sobrado, que antes o sobrado era o piso das casas da aldea. Subirse ao sobrado? Era botar unha blasfema destas contra Dios. E supoño que tamén importará como se digan as cousas. Hombre, claro. No tono que as digas, soltas unha palabra, xa parece que leva lume cando vai. Pero despois, xa digo, fora diso. E así cousas suaves así entre os amigos que escoitara? Tal, eu xogo mellor que a ti 50 veces, eu tal, e ti non presumar de xogador porque ti non xogar nada, eu ainda empecé onte a xogar as cartas, xa sei máis que a ti, así cousas desas. Pero, plan de pasalo ben. Manolo, e os que miran tamén meten cizaña? Hombre, claro que meten, están dando a súa opinión porque además están tan concentrados que pensan que o outro vai xogar aquela carta e bota llamada que non é. Entonces, claro, falan, e se cadra o que está xogando, dille, oi, os de fora dan tabaco, e que cala a boca. Despois, polo rolar, pasas moi ben xogando a partida. Hai rapazas tan bonitas e salen con esas palabras e a mí parececheme moi ordinario, Patricia. Ordinario, a mí non me gusta nada. Eres pouco moderna. Xa me dicen os meus fillos, mamá, tú estás anticuada, pero eu que lle vou facer, son así, teño 67 anos. Pois a min é parte do meu vocabulario, digo ya andando, e xa está. Pois eu creo que antes non dicíamos eso, dicíano máis ben as persoas que iban traballar ao campo, que ao mellor levaban unha mula ou un boi, dicíanlle, hostia, que torce pa ali ou torce pa ali, falaban así cousas brutas, pero as rapazas non falábamos así. E os rapaces? Bueno, os rapaces xa un pouquiño, pero tampouco non tanto. A miña irmá de 10 anos que fixo cumpleanos outro día, todas as nenas dicindo tacos como se fora o máis normal do mundo. Patricia e Virginia son de Larouco. Pois eu, a verdade, non sei a que ven dicirles os tacos. Onde nos poñemos peor falados? Pois ao volante. E ninguén mellor que un experto conductor para que nos contase o que ten oído nas estradas. É o que ten dito. Juan, que é o que pasa que cando conducimos todos soltamos algún palabrón dos nosos? Pasa que a base de conducir e andar diariamente, pois cabreante os outros conductores, cabreante, entonces enfadaste e insultas, ríes, bueno, faz algo de todo. Que é o que te pon máis nervioso ao volante? A min ao volante o que máis nervioso me pon son as malas maniobras e os guardias. Cando os vexo xa me poño nervioso. E do que fagan os outros condutores? Pois que se che atravesen diante, que che frenen cando vas subindo, malas maniobras, que che frenen, que che piten. E que dis cando pase iso? Pois depende como sea o pitazo, porque os pitazos hai de moitas maneiras. Pero dependendo do día podes dicir moitas cousas. Insultos, cabreome, pois chámalle gilipollas, chámalle cabrito, cabestro, mamón, e por aí adiante, todos esos. En pequena escala, e despois, dependendo de como che conteste, que normalmente poñen xa puñeta, pois contestaslle a eles. Acordaste da má de súa mai, de seu pai, e máis de algún familiar máis. E despois, algúns insultos máis cariñosos, que normalmente son recíprocos que eles tamén xo dicen a ti. É algo que che chamaran a ti? Ai, tamén me chamaron de todo. E que che chamaron? De todo canto hai neste mundo.
Porque vas subindo por aí e vai un coche detrás de ti media hora que non pode adiantar, e bueno, vache dando un repertorio como a... Pasa, ponche a puñeta, e se tu mamón, pita, lle dalle a luz, bueno, de sempre. E que é iso da puñeta? Unha puñeta, pois é unha puñeta, isto é unha puñeta. E estos son dúas. Juan, imos dar unha volta por aí? Vamos. Arre carallo, vai facer aquelo. Ou que carallo. Manda carallo, non? Carallo, carallo. Ai, o caralliño, sí. Manda carallo na mané, é verdad. Manda carallo. Vai o carallo. Fai un sol de carallo. Carallo, que frío fai. Está no quinto carallo. Déxate de caralladas. Estásme tocando carallo. Este é caralludo. Hostia, manda carallo. Que carallo tes? Ai, pois carallo, que frío fai. Manda carallo. Non vale un carallo. O carallo 29. A expresión o carallo 29, ben coñecida popularmente, é unha exclamación que se usa con distintos matices: dúbida, desconfianza, desgusto. A teoría máis extendida sobre a orixe da expresión di que o carallo 29 fai referencia ao artigo 29 dunha lei electoral dos tempos da Restauración que proclamaba vencedor das eleccións a un candidato sen necesidade de votación cando era o único que se presentaba por un distrito electoral. En Santiago de Compostela circula outra teoría que di que o carallo 29 é un marco de pedra que está no número 29 da Rúa Travesa. A verdade é que a rúa remata no número 27 e que a pedra está na rúa perpendicular á altura do número 9. Pero se a Rúa Travesa continuase, ali estaría o carallo 29. Os insultos cambian de xeración en xeración e a xente nova coñeceos moi ben. Por iso vin onde a mocidade de Cervo para que me conten o seu repertorio. Hola, rapaces, que tal? Hola. Que tal? Quen me pode contar cales son as palabras prohibidas, que di prohibidas di malsoantes, que están agora de moda? Pois igual aquí realmente o que hai, máis que palabras de moda, é unha tradición de seguir, non sei, falando igual e dicindo, digamos, os mesmos insultos, as mesmas palabras que, pois, que dice a xente maior. Non hai unha gran diferencia entre o que poden dicir rapaces de 20 e pico anos como a nós, a xente moi maior. Que sei eu, por exemplo, utilizanse moitas palabras relacionadas ca gandería, coa agricultura, cos traballos da casa. Es un montón de esterco, es un carro de estrume, ou molime, ou ese tipo de cousas. Ás veces utilizades expresións que para outras xeracións son barbaridades e para vós son como de colegueo, non? A frase fillo de puta é moi ofensiva, pero, sin embargo, quizás nós dicímolo casi como a coletilla, cando, por exemplo, cando un ten sorte, digamos, tocouche a lotería, que fillo de puta. Moitas das palabras ou dos insultos dependen do contexto, non? É dicir que é tamén de entonación. Claro, iso chama moita atención, sobre todo a xente maior, porque é forte, non? E cales son as que empregades cando alguén vos molestou de verdade? Dicimos, é unha mala persoa. O sea, pero dicímolo ca boca chea. Tamén se emprega moito a ironía. Por exemplo, no sentido contrario, és unha bellísima persona, ou és moi guapo de Nuestro Señor. Cando alguén non o é, ese tipo de cousas. Que moitas veces a unha persoa chamarlle tonto e, se ofende relativamente, pero, por exemplo, chamarlle feo, non? Entón, é terriblemente, como se fora algo moi doloroso para ele. E hai algún insulto que sexa propio da Mariña? Pois hai moitos. Hai moitos, temos moitos. Por exemplo, decimos moito, decimos eres un cacho de bosta. Por exemplo, alguén que non vale pa nada, ou que é un pouco débil, ou que é un tal... Frouxo. Merdeiro. Eres un bosteira. A palabra... Nós temos o bosta ou bosteira como por excelencia. É común, como dices aquel outra, pois todo o que é malo é unha bosta. Isto é unha bosta. Este café é unha bosta. Aquel tamén. É unha cousa así. Sí, sí. Como din. Temos, por exemplo, bosta, bosteira, palé de pus, montón de merda, óxido, mulime, tamén o utilizamos moitísimo, cando hai alguén tamén que é así medio frouxo, dicimos que é un mulimeiro, que non va pa nada, pero temos unha lista de... Arrapa raposo na cima do toso, non mate la araña, de Pedro Castaña, que vai na ribeira buscar a manteiga e un pouco de mel, pa darlle a muller que deixa parida na porta da vila, con un fillo varón e outro ladrón. Bátelle no cu con tizón.
Que expresións se conservan aínda desde toda a vida? Pois aquí conservamos moito de referirnos a habitantes de outras vilas con algún insulto que xa non se considera case insulto, senón que é como o xentilicio desa vila e que foi pasando de xeración en xeración. Digamos que os de San Ciprián foron toda a vida os pixís, os de Burela son os pataqueiros, os de Fozos chicharreiros. Iso é. Que non se nos ofendan. Dícese para media hora, non? Por exemplo, alguén que está falando pois rápido ou que tal, ou que dices, tranquilo, para media hora e fala tranquilo, non? Ou alguén que é pesado, así que é un pouco repugnante, non cala a boca e dice, veña, me morre 15 minutos. Cala a boca é unha expresión que se di moito, non? Cando non queres... E iso pode ofender, eh? Ás veces a expresión é o que o fai todo. Por exemplo, cando decimos, home, vaite deitar, deitámonos todos, pero é un significado como vaite daqui, estásme molestando, vai cala un pouquiño, vaite deitar. Ou unha que se conserva moito tamén, estás na horta e non ve as berzas, como que estás na pola, non te enteras da misa a medias, non? Son a forma de dicilo é case ofende máis que o que estás a dicir. Que esas expresións están presentes a todas horas. E sobre todo os pais aos fillos, non? Podes máis folgazán que un can cando tes unha época vaga. Folgazán deriva de folgar, descansar, non traballar, divertirse, e ten relación coa palabra fol, instrumento para producir correntes de aire. En galego temos moitísimos sinónimos para denominar unha persoa que escapa do traballo, a que non lle gusta traballar. Preguiceiro, nugallán, lacazán, gandulo, lacoeiro, langrán, lerchán, lombán, lorán, vago, vergallán. Folgazán, lacazán, langrán e a maioría dos adxetivos que rematan en an e son pexorativos forman o seu feminino en ana. Folgazana, lacazana, langrana, lerchana. É unha excepción nugallán, que en parte de Galicia se di nugallao porque o seu feminino é nugallá. Hai palabras das que moitos fuximos porque están mal vistas. Unha forma fina de utilizalas é poñer no sitio outras que ao fin e ao cabo veñen significar o mesmo. Son os eufemismos. Para cazar verbas prohibidas, ninguén mellor que a Geluca, unha verdadeira especialista en camuflar palabras. Curruxa. A vulva. Cuca. Conicha. A peseta. Xa conexe. María Benita. Mincha. A perrecha. Cuca. Fandanga. A parrochito. Paxariña. Quirica. Maripep. Panfaina. Perrecha. Parrús. Berberecha. A cousiña. A miña nena chamalle cousiña. A minchiña. Pespereta. Couquiña. Non sei, a pacosquiña. A mincha. O piruli. Cosita. Geluca, que palabras son esas que se consideran de mal gusto? Morre alguén, non dicimos o morto, senón que dicimos o finado ou o difunto. E hai algún tema en especial no que se utilicen máis? Pois sí, en algúns nombres de animais e nas cousas das mulleres. Nas cousas das mulleres? Sí, nas cousas das mulleres. Cales son as cousas das mulleres? Pois, por exemplo, da menstruación, dícese estar de regla, estar coa tía María, andar co mes, o embarazo, que decimos estar en estado, ou estar esperando. Non se di estar preñada, non? Non se di estar preñada. Home, dice menos, podese dicir, pero dice menos. No parto, que se dice dar a luz, ou, bueno, ou fulana tuvo un meniño, unha niña, un neno, unha nena, pero non se dice paleu. Eso utilizase máis pos animais. E nos animais, cales son os que máis se utilizan? Pois no raposo utilízase o golpe ou garcía. No lobo, por exemplo, chamase o amigo. O amigo? Sí, o tío Pepe, o das orellas, a de Lonciña, que, vamos a ver que chaman fermosiña, bonitiña, a chamanlla bonitiña. A xeitosiña, e despois a cobra, tamén se chama a bicha, a retorta, a arrastrada. Geluca, por que non lle chamamos as cousas polo nome? Seguramente por vergonza, por superstición,
porque as queren facer máis bonitas. O neno, cando aprende a falar, aprende as palabras, pero tamén aprende que hai unha serie de conceptos que non debe nomear ou debe nomearlo en determinadas circunstancias. Hai determinado tipo de léxico ou de palabras que non podes emitir e como tes necesidade de emitirlas, as substitúes por outras que veñen a decir máis ou menos o mismo, pero sin as connotacións que teñen esas palabras sometidas a interdicción ou a tapa. Que hai unha serie de temas que son constantes, pero que tamén van evolucionando de acordo coa sociedade. Hoxe por hoxe, o eufemismo sexual ten unha menor vitalidade porque hai unha maior apertura nese sentido. Entonces, o que prima son outro tipos de eufemismos. Os exemplos son moitos, pero son exemplos que están cambiando a medida que vai avanzando. Ahora mesmo temos un presidente dos Estados Unidos que é negro. Bueno, pois negro é unha palabra que está na propia dinámica do rechazo social. Entonces, hoxe falamos dos subsaharianos. Son nesa vía onde nos estamos atopando. A partir de finais do século XV, coa decadencia do Reino de Galicia, o noso xentilicio cargouse de connotacións negativas nas linguas veciñas. Tanto no castelán de España e de América como no portugués, gallego e galego tiveron uso como termo despectivo. No dicionario da Real Academia Española de 1914 lemos, por exemplo, mesa gallega, aquella en que falta pan. Esta acepción desapareceu nas edicións de 1927 e 1947, pero regresou aos dicionarios e mantense ata hoxe. En 1970 aparece por primeira vez a acepción de gallego como calquera español en América. Ademais do carallo e da morriña, quen non escoitou algunha vez un galego responder con outra pregunta? Hola, Kiko. Que tal? Moi boas. Sobes ou baixas? E ti? É que somos ben retranqueiros. E retranca hai bastante na revista de Kiko da Silva, que se cadra pode darnos boa información de como e cando utilizala. Son as 12. Última chamada, Sí. Hola, moi boas noites, querido amigo. Quen é? Sí. Perdón, son... Quen é? Xosé Ramón Galloso, da Televisión de Galicia, do Luar. Bueno, carallo. Pero, neno, ti mañán non traballas, o? Perdón. Minuto. Pero ti non traballas mañán, non tens máis que facer. Andas de carallado tocando no teléfono. Home, no, pero... Pero vai por aí diante, hombre. Pero deixa dormir a xente, hombre. Pero, perdón, home, estamos facendo un... Pero que estamos facendo tanto lar, tanta coño marinera? Bueno, perdón. A rascar o carallo. Bueno. Kiko, que función ten a retranca? Bueno, pois a retranca para os galegos é un síntoma de protección. Eu creo que durante moito tempo que nos valeu foi para poder dicir as cousas que realmente pensábamos sen que escandalizasen a ninguén. A retranca consiste en decir as cousas con ironía, pero sempre cun dobre sentido. Eu creo que por iso os galegos falamos dunha maneira máis pausada que o resto dos españois, non? Porque utilizamos máis neuronas a hora de comunicar. E que outro nome lles dades vos aquí á retranca? Bueno, nos, ao menos na redacción da nosa revista, utilizamos como sinónimo promesa electoral, porque realmente ven sendo o mesmo, non? Dis unha cousa, pero realmente estás dicindo outra. Podes insultar a alguén dunha maneira retranqueira? Sí, de feito hai moitas mostras dese tipo. Dous vellos se levan mal e un lle di a outro: non me chames porco. O outro lle contesta: bueno, tes razón, home, perdoa. No do porco se aproveita todo e de ti non se pode aproveitar nada. Vacaburra. Mona, moscón, cadela. Bicho raro ou unha mona do carallo. Bacaloura, porco. E tú eres un burro, ¿vale? Que burro es? Lagarta. Raposo. Un bicho. Víbora. Una bella. Alacrán. Pareces un pato mareado. Zopenco. Carneiro. Besta. Sempre se utiliza a retranca con dobre sentido? Sí, sempre. Aparte, eu creo que a retranca non somente permite un dobre sentido, senón que pode permitir incluso un triple, non? De feito, eu creo que hai exemplos que están nos libros de Castelao, que aínda moitos deles siguen vixentes. Os estranxeiros sempre que chegan a Galicia sempre din que temos unhas paisaxes moi bonitas, non? E un galego lle di: sí, pero as paisaxes non se comen. Un galego lle di a outro: yo nunca sentí la necesidad de hablar gallego.
así con acento, non? E o outro galego lle di: é que esa necesidade non se sinte co bandullo. Pode pasar que o que aquí se considera humor fora das nosas fronteiras pois sexa un insulto horripilante e te meta nun grave problema. A veces nos preguntan se algunha vez publicaremos Retranca fora, creo que mellor non, porque igual nos acabamos nos xulgados. Ás veces utilizamos a retranca para non chamarlle polo nome ás cousas, non é? Efectivamente. De feito, eu creo que esa é a única funcionalidade da retranca que se mantén sempre, non? Imos facer unha proba logo. Dime algunha desas palabras prohibidas, pero sustituídas con retranca. Chamar a unha persona burro ou vago, e que se pode dicir con moita retranca, non? Pois, por exemplo, un tipiño que lle di a un raparigo: non estudies, faite político, e así podes chegar a ministro de Educación. Galiña choca, buitre, Mula. becerro, Rata. Macaburra. Galiña choca. can, merluzo, Loba. Cocodrilo. E pesadiño como unha mula, ou lento como un caracol. Que cabra. É moi can. sacasme o sangue como unha zambesoa, vaca loura. Xa viron, palabras para todos os gustos. Nin os santos nin a familia se salvan nalgúnas situacións. Entre os máis novos o que triunfan son os carros de estrume, os molimes e os bestas pardas. E ao volante, os cabestros, e botando unha partida arrástrase con todo. Pero chamen o que nos chamen, os galegos somos galegos, e a retranqueiros non nos gaña ninguén. Ata a semana que ven. Sí, bueno, que lle preguntas si que... Os insultos cambian de xeración en xeración, e a xente nova coñeceos moi ben. Hoxe vin aquí ata a mocidade de... Anda que te queiran facer chorar, anda que os pés se queiran agarrar, anda que a vos se